Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información desta semana. Informativo local. Decembro, Televisión de Cerceda. Imos a falar, pois, precisamente deso. Comenzaba o Nadal, encendíanse as luces de Nadal este pasado sábado, a pesar de que o tempo quiso impedilo. Falaremos deso, tamén das anacletiadas. E despois, recordarlles que esta semana hai recollida de plástico agrícola. Están a tempo aínda de anotarse, de inscribirse. Falaremos do campamento de Nadal, porque tamén sigue aberto o plazo para anotarse o campamento de Nadal que organiza o Concello para os xóvenes. Lembramos que hoxe é o último día para anotarse a campaña de neve da Diputación. Si hai máis anotados que plazas, haberá sorteo público e están a tempo de anotarse a unhas clases de costura que haberá na Silva a partir do mes de xaneiro. Lembramos tamén ese novo servizo de información por WhatsApp que ten o Concello de Cerceda, o que se poden adherir. Este domingo que ven, día 8, hai teatro familiar en Cerceda, pero tamén lles falaremos de que haberá neste mes de Nadal, maxia en familia, os días 20 e 21, venres e sábado. O xoves día 19 vai a visitar Papá Noel, de novo un ano máis Cerceda, os centros escolares, tamén o centro de día fogar residencial, e recordamos tamén que o 1 de xaneiro haberá chocolate con churros tanto nos campos da feira de Cerceda como na Silva. Tamén o día 5 xa de xaneiro hai cabalgata de Reis. Deso imos xa anticipando, como da ITV de Turismos, que se pode pasar tamén o mes que ven aquí en Cerceda, e do carriño solidario que dende hoxe xa está a dispor dos supermercados de Cerceda para todos aqueles que queiran colaborar. En cantos deportes, pois repasamos os resultados da fin de semana dos nosos equipos e pechamos co tempo donde para mañán haberá un empeoramento con máis posibilidades de precipitacións. Como decíamos ao principio, esta fin de semana tivo lugar xa o encendido das luces de Nadal, coincidindo xa con que comeza xa o mes de Nadal, dende onte xa comenzaba o mes de Nadal, e o sábado, este sábado, pasado 30 de novembro, se produxo, ou igual que xa fai 2 anos, o encendido das luces de Nadal, tanto no campo da feira de Cerceda como na Silva. O mal tempo quixo impedir este acto festivo, pero non o pudo, porque ali estaban presentes todos os nenos e nenas que querían participar neste encendido de luces. Ademais, tamén montaron os seus tenderetes para recaudación de fondos para as excursións de fin de curso. Os abalorios de Nadal que foron e realizaron a pasada fai 2 fins de semana, pois puderon amosalos ali e, ademais, lembren, había chocolate con churros e as panxoliñas de Nadal, que tanto a Asociación Cultural Folque Ruada da Silva na Silva como en Cerceda, as pandereteiras de As Encrobas, puxeron tamén a nota de cor musical. E, insistimos, o tempo non impediu que se podera disfrutar igual e que se encenderan puntualmente as luces ás 8 da tarde en ambos os dous campos da feira, tanto no de Cerceda como no da Silva. Panxoliñas, ambiente xa de Nadal neste principio do ano de decembro, do ano de Nadal. Tamén actuaron os magos, Cayetano Lledó, actuou tanto en Cerceda como na Silva. E o día seguinte, onte, domingo, a Anacleta tamén chegou de novo a Cerceda. A Anacleta, esa moucha que ten orixen precisamente no noso Concello, voltou para facer de novo as anacletiadas na que poderon participar moitos nenos e nenas na Polideportiva Municipal de Cerceda. Lembren a moucha Anacleta, que é un proxecto do Concello de Cerceda en favor do medio ambiente con obxectivo de fomentar tamén a reciclaxe e fomentar a preservación do medio natural. A Anacleta volverá tamén a estar en Cerceda na época do Nadal. E como decíamos, tamén imos a cambiar de tema porque na xornada do mércores que ven, o próximo mércores, hai unha nova recollida de plástico agrícola en Cerceda. Dende o Departamento de Medio Ambiente nos informan que o vindeiro mércores, día 4, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras das que dispoñemos no Concello de Cerceda, e aqueles que queiran, evidentemente, sumarse a esa recollida. É gratuita, é un servicio que pon o Concello de Cerceda. Os interesados en que lle recollan ese plástico deben de chamar o teléfono de Medio Ambiente, que é o 881
04 67 76 polas mañáns, a chegarse tamén, se queren, a terceira planta do Concello, as oficinas de servicios sociais, e en calquera caso, tanto por teléfono como en persoa, deben indicar a cantidade de plástico a recoller, o punto de recollida, e tamén os plásticos deben de estar nun lugar que sexa accesible para o camión e que este atado en fardos e limpo de residuos. Este mércores, día 4, nova recollida de plásticos agrícolas. Máis temas. O Concello de Cerceda organiza un campamento de Nadal. Dende o día 23 de decembro ata o día 7 de xaneiro, no Centro Cívico e no Pabillón Municipal de Cerceda, se fai un campamento para nenos escolarizados a partir dos 3 anos. E polas mañáns, de 9 da mañán a 2 da tarde, en este campamento se mesturan actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades. En calquera caso, xa se poden inscribir na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica. O prazo remata o 17 deste mes de decembro e o precio é de 50 euros por neno ou nena ao longo de todo o campamento. Hoxe é o último día para anotarse a campaña de neve da Diputación. O Concello de Cerceda informa que hoxe é o último día para poder inscribirse na campaña de neve da Diputación para aprender a esquiar e pasar unha fin de semana en Valgrande, en Pajares, en Asturias, nesta estación de esquí. Cerceda correspóndelle do 31 de xaneiro ao 3 de febreiro e son 5 plazas das que dispón. A campaña está dirixido a rapaces e rapazas empadroados en Cerceda con edades comprendidas entre os 11 e os 15 anos. A cota de inscripción é de 85 euros, que incluye todas as clases de esquí, a viaxe en autocar, a pensión completa no albergue, os monitores, alquiler de equipos, etc. etc. Todo está incluído neses 85 euros. Se alguén quere inscribirse, lembren, hoxe é o último día para poder facelo. Pode facelo a través da sede electrónica do Concello ou tamén a través da sede electrónica da Diputación. Tamén lle recordamos, como xa o fixemos a semana pasada, que na Silva van a comenzar unhas clases de costura. Van a comenzar o día 8 de xaneiro, do mes que ven, do ano 2025, comenzarán unhas clases de costura na Silva. Van a ser os luns e os mércores polas tardes de 3:30 a 5:30. Será na antigua Escola Unitaria da Silva e a inscripción vai a estar aberta ata o 27 deste mes de decembro. Poden facelo no rexistro do Concello, na planta baixa, persoalmente ou por sede electrónica, na páxina web municipal www.cerceda.org. Aí atoparán un formulario de inscripción de estas actividades que o Concello organiza. O prezo destas clases de costura é de 12 euros para os menores de 12 anos e de 17 euros para os maiores de 12 anos por mes. Pero lembren que están a tempo ata o día 27 para anotarse, clases de costura que comenzarán o día 8 de xaneiro na Silva. O Concello de Cerceda ten xa en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa, rápida, sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, ten que agregar ao Concello de Cerceda como contacto. Poden facelo guardando na axenda o teléfono 609 43 10 78 ou facendo clic nunha ligación que atoparán na web municipal do Concello de Cerceda ou nas súas redes sociais para activar, en este caso, o WhatsApp. Evidentemente, teñen que ter descargada esa aplicación no seu teléfono móvil e logo enviar unha palabra, o WhatsApp, a ese número que teñen que incluir, deben de enviar unha palabra que poña alta. Aí xa lle darán o consentimento para poder activalo. Chegará unha mensaxe de benvida confirmando alta no servicio. Lembrando que se trata dun servicio de comunicación unidireccional, polo que as persoas usuarias non poden enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través dese número de WhatsApp. O domingo que ven, día 8, hai teatro en Cerceda para toda a familia, teatro familiar. A compañía Redrum Teatro ofrece a obra Os contos de Lobicán. Será este domingo, día 8 de decembro, ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda.
Como decíamos, un teatro familiar, os contos de Lobicán, é un espectáculo de monicreques musical, en verso, áxil e atrevido, destinado a nenos e nenas de entre 3 a 8 anos que buscan darlle a volta aos contos clásicos ao tempo que transmite unha mensaxe educativa e valores universais como a amizade, a cooperación, o respeto pola natureza, o pensamento crítico e a importancia da imaginación. Será, como decimos, este próximo domingo, entrada gratuita, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 12 do mediodía, un conto, os contos de Lubicán, da compañía Redrum Teatro. E xa neste mes de Nadal, o Concello programou varias actividades. Entre elas está Maxia en Familia. Será o venres 20 de decembro e o sábado 21 tamén de decembro, cando haxa este espectáculo de maxia. O venres 20 de decembro, Rock and Magic, a cargo do Mago Teto, e será ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E o día seguinte, o sábado 21 de decembro, Gala de Maxia, a cargo de Dani García, do Mago Dani García. Esa será ás 6 da tarde no Auditorio Municipal, tamén con entrada gratuita. Lembren, por lo tanto, que o 20 e 21 deste mes de Nadal, de decembro, haberá Maxia en Familia para todos os públicos. E xa dentro do Nadal non podía esquecerse de vir a Cerceda Papá Noel. O xoves día 19 deste mes vai a visitar Cerceda un ano máis Papá Noel. Será, como dixemos, ao longo de toda a xornada e visitará, como é tradicional, dende a escola infantil ata o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, Colexio O Cruce de Cerceda, pero tamén irá a visitar o centro de día e fogar residencial e tamén incluso fará unha visita polos diferentes establecementos comerciais que hai en Cerceda. Eso será o xoves 19 de decembro, visita de Papá Noel ao noso concello. Pero tamén haberá máis actividades no Nadal, porque, segundo o programa do Concello de Cerceda, o día 1 de xaneiro, haberá chocolate con churros tanto no campo da Feira de Cerceda como no campo da Feira da Silva, e será ao longo da mañán. Será, como decimos, unha degustación gratuita de chocolate con churros de 10 da mañán a 2 da tarde nos campos da Feira de Cerceda da Silva o 1 de xaneiro. Daqui a lá seguiremos recordándollo. Así como tamén haberá cabalgata de Reis o día 5 de xaneiro do vindeiro mes, haberá cabalgata de Reis, na que falaremos con máis detenimento a medida que transcurran ou que vayan achegándose as datas. E agora, cambiando totalmente de tema, lembramosles que ao mes que ven, en xaneiro, volverá a haber ITV de turismos en Cerceda, para quen queira pasar a ITV no noso concello, poda facelo. Van a estar os días 20, 21 e 22 de xaneiro no Acevedo, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Estarán o 20 e o 21 pola mañán e pola tarde, o 22 só pola mañán. Si queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. E voltando ao Nadal, o Concello de Cerceda un ano máis volve a poñer a disposición dos veciños o carriño solidario. Se trata de un servicio ou de, en este caso, unha nova campaña que o Concello de Cerceda promove para recadar o máximo posible alimentos de primeira necesidade, alimentos non perecedeiros, pero tamén produtos de aseo, de hixiene e de limpeza, porque son os que realmente están necesitando as persoas que, por desgracia, non teñen os recursos suficientes como para ter garantidos os bens de primeira necesidade. Sigue habendo xente que o necesita e para elo se pide a solidaridade dos veciños depositando estes produtos en carros solidarios que atoparán nos diferentes establecementos de alimentación que hai espallados polo noso concello. Este carro solidario xa está a disposición dos veciños dende hoxe ata o día 13 de decembro e logo repartirase entre a xente que realmente o necesita.
E luns e o calendario deportivo deste luns e resultados diversos dos que imos a recordar como lles foi os nosos equipos esta fin de semana, moitos deles pasados por agua e con condicións donde non se podería xogar con certa normalidade, pero ao final disputáronse os encontros. Un deles, pois na segunda categoría Galicia, o Queixas, conseguía vencer por 2-0 o Crendes, un encontro que se cambiou para o campo de fútbol en este caso disputado, insistimos, en Cerceda, Queixas 2, Crendes 0. Este foi o resultado de unha nova victoria do Queixas no descanso. Xa vencían por 1-0 e na segunda metade conseguía sentenciar, pero xa moi chegada a parte final do encontro, polo que houbo dificultades durante todo o partido para o Queixas, que si ben tiña oportunidades, o mal estado do terreo de xogo, que a chuvia impedía pois xogar con certa normalidade, pero aínda así se conseguiron os puntos, se conseguiu a victoria con tantos de José Antonio e de Fariña. Unha victoria máis para un Queixas que se sitúa líder en solitario na clasificación con 25 puntos, ascenso directo á seguinte categoría. Lembren, a primeira en Galicia, na que xa estivera o Queixas e que está facendo unha magnífica temporada. Insistimos, o equipo de Pablo leva 8 victorias prácticamente consecutivas, así que, salvo aí unha que non pudo ser polo medio, fai apenas 2 xornadas, o resto se contan xa por victorias. Líder en solitario xa da clasificación o Queixas, merced tamén a esta nova victoria na casa contra o Crendes. Nos imos a terceira Galicia, donde aquí o San Martiño conseguía a victoria en Bizoño. Bizoño B, San Martiño. O resultado xa era, aínda que o San Martiño comenzaba perdendo, daba a volta ao marcador antes de chegar ao descanso, puñase por 1-2 e despois conseguía, en este caso, a sentencia do encontro, conseguía a sentencia de encontro e chegar, ademais, incluso a golear. Os tantos do San Martiño foron para Martín Pombo, para Iván e para Raúl. 1-3 foi o resultado final de un San Martiño que conseguiu tamén unha victoria que na clasificación ou a UPA a mitade alta xa da mesma. O igual que no derbi que tiñamos do Concello entre o Atlético Cercedense e o Rodís, un derbi que se disputaba onte e que se declinaba a favor do Atlético Cercedense por 5-0. Empezaba no descanso, se chegaba con victoria do Cercedense por 1-0, pero na segunda metade os tantos foron chegando, 2 de Chousa, 2 de René, 1 de Bruno. Esos foron os tantos do Atlético Cercedense neste derbi do Concello. Na clasificación estamos os nosos equipos, está o Atlético Cercedense sexto, o San Martiño sétimo, están aí ascendendo postos na clasificación, achegándose o máis posible arriba, e o Rodís está na parte baixa da clasificación con 6 puntos. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles perdían en Carral 6, Atlético Cercedense 3. Xa no descanso se chegaba con un resultado abultado de 5-1, demasiado abultado para o descanso. Na segunda metade o Atlético Cercedense intentou uno, pero non pudo ser. Ao final 6-3. Os goles de Atlético Cercedense para Diego Rodríguez, un para Diego Rodríguez e 2 para Daniel Bamonte. Os cadetes en Carballo vencían claramente o Bergantiños B 0, Atlético Cercedense Cadetes 6. No descanso xa vencían por 0-1 e na segunda metade golearon. 2 tantos para Samuel, outro para Iker, outro para Pablo, outro para Raúl e outro para Edwin. Os infantís perdían na casa, Atlético Cercedense Infantil 1, Curtis 6. O único tanto do Atlético Cercedense acadado por Orobosa. Os máis pequeniños, o Atlético Cercedense Alevín vencía por 2-0 a Abellá, Atlético Cercedense 2, Abellá 0, Alevín. Os benxamíns empataban na casa, Atlético Cercedense 2, Sada C 2. O Atlético Cercedense Benxamín A
o Benxamín B descansaba nesta fin de semana. E os máis pequeniños, os prebenxamíns, unha nova victoria, partido que xogan victoria segura, Santirso B 0, Atlético Cercedense 4. De novo, victoria, líder en solitario, o Atlético Cercedense prebenxamín. E no fútbol 7, derrota das rapazas, Atlético Cercedense de fútbol 7 femenino 0, San Pedro C 4. Ese foi o resultado nun encontro disputado onte. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda de veteranos 3, San Pedro 5. Derrota do Cerceda de veteranos por 3-5 contra o San Pedro. Na segunda B de veteranos había un Cervera 0, San Martiño 2. Victoria para o San Martiño de veteranos e derrota para o Rodís. Pallosaco 6, Rodís de veteranos 0. Ese foi o resultado. Pois para mañán martes se prevé a chegada de unha nova fronte que entrará polo noroeste, especialmente pola tarde. Así pola mañán teremos ceus parcialmente anubrados con algunha brétema localmente persistente. Xa a partir do mediodía van a entrar as nubes baixas con orballos que durante a tarde se registrarán na mitade norte e que a noite chegarán xa a toda Galicia. As temperaturas van a descender lixeiramente. O vento soprado suroeste frouxo en terra, moderado con intervalos no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na realización. Na televisión está Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.